Xa coñecer a historia de Filomena Arias, unha muller da Ribeira Sacra que alcanzou fama en toda España polos seus dotes para a adiviñación, meiga ou sabia. Ímolo descubrir. Filomena Arias Ernesto é unha muller que nace aquí en Torbeo no ano 1873, que ocorre algo un día á tarde, que estaban parece que nas follas do millo, ela vai á fonte a beber, e según contou, pasou un can moi grande por riba dela. E cando chega ali xunto das rapazas das compañeiras, empeza a sufrir convulsións, a ladrar, falando un perfecto castelán con acento castelán, non un galego que fala castelán con acento galego. Estes trances empezáronse a producir. Neses trances ela adiviñaba. Todo o que lle preguntaran ela non fallaba nunca, pero claro, tiñan que esperar que estuvera en acción. Tampouco podía facer cando quería. E despois veu un señor a vivir con ela, pero era un home que explotaba o negocio. E ese home cobraba 5 pesetas por consulta. E claro, cando había cola, moita cola de xente, dícese que apuraba o trance frotándose con, non sei se era estramonio ou belladona, entonces eso aceleraba a súa entrada en trance. Aquí era onde a xente lle viña a preguntar, a pedir... Exactamente. Viña moita xente, era coñecida na zona. Sei que viñen hasta de León. Unha vez contoume a miña tía que lle dixeron por que non entras á misa do 15 de agosto, que é a festa aquí. E ela dixo, non podo, porque cando estaba ben era unha persona normal. E dice que cando alzaron, que a iglesia estaba chea, pero subía por riba de todos hasta que tuvo que salir. Foi desterrada da parroquia. Foi desterrada? Claro, uns dicían que estaba en Monforte e outros dicen que estaba en Trasmonteu Vilachá. Botou claro, botou da parroquia de Torbeo. Ela está enterrada en Rairos. Ela quixo volver aquí e non chegou. Xa non dio chegado. Na residencia de San Clodio, pois, contábame que o seu pai perdera unha navalla, chegou a casa e sei que perdín a navalla, seguro que me quedou na horta. E saliu pa horta e a pasou por diante da casa de Filomena. E dixolle, que vas a horta a buscar a navalla? Pois busca que ali a teas. Efectivamente, ali tiña. Que unha muller que veu tiña uns cuartiños no burato dunha parede e desapareceran os cuartiños. E ela dixolle, non che levaron os cuartiños, pero vaite pronto que chos están levando. Pero non son personas, son ratos. Efectivamente. A outra, esa señora, contábame que unha veciña, pois non sei tamén que iba a consultar, e colleu unha dúcia de ovos ou dúas para levarlle. Pero dixo, total, por eso non merece a pena darlle tantos, e deixou a mitad dos que levaba no burato dunha parede. E chegou ela, e cando chamou a porta, antes de que chamara xa, dice, volve por os ovos que deixaches no burato, anda. O feito de que ela fora daqui, eso puxo a Torbeo no mapa, non? Como é a cousa? Pero por mal. Os de Torbeo, pois parece que non lles gusta que lle mencionen a bruxa de Torbeo, porque dicen, eres do pueblo da bruxa e tal. E min teñen un dito, a veces. En Lugo, cando iba ao hospital e todo, onde era de Torbeo. Do sitio da bruxa. E foi unha meiga boa, unha bruxa boa. Fixo ben a moitas persoas que tiñan a mellor o que hoxe sería unha depresión, ela alivioulle cos seus consellos, o que tiña unha enfermedade, ela dicíalle, vas e colles esta erva e faz isto e isto, e a persona, ao mellor por suxestión, pero polo que fora, esa persona curaba. Ben falado, moi ben falado. Xa coñecemos un pouco máis da figura de Filomena de Torbeo, a bruxa de Torbeo. Imos afondar agora un pouco máis. Manel seguro que ten máis datos. Pois sí, a verdade é que ademais isto é unha historia que chegamos a ela, e fixadevos ben que interesante é, gracias a un amigo do Quen anda aí, que estaba a semana pasada aquí con nós de público e púxonos tra la pista da historia da bruxa de Torbeo. Se que se saben algunha historia que pensan que paga a pena coñecer ou que a contemos aquí, pois que chamen ao programa, que non lo digan, porque sempre estamos buscando esas historias interesantes de contar. Como estábamos vendo no vídeo, temos unha muller que ten, a verdade é que tedes que recoñecer que a historia ten a súa amiga. É dicir, está tranquilamente coas súas amigas, están de fiadeiras, levántase un momento, vai a beber unha fonte, esa fonte que estamos vendo aí, que todavía existe hoxe, fixadevos ben. Como a historia da semana pasada, volve da fonte e parece que é outra, parece que xa empeza a ter un comportamento estrano, dá golpes, empeza a falar en castelán, cando era unha muller que falaba en galego toda a súa vida. E, sobre todo, o máis estrano, é que empeza a ladrar. Empeza a ladrar e no seu momento, claro, hoxe en día todo isto nos leva a pensar que é unha persoa que tiña un brote psicótico, non? Que pasa? No seu momento, a finales do século XIX, o que se pensa é que pode ser pois unha posesión que está poseída. Entón, practícanlle un exorcismo. O cura do lugar chega á conclusión de que está poseída
por nada máis e nada menos que o espírito de 5 cans. Por que cans? Porque se pensaba que nos regatos as posesións eran de espíritus animais, vale? Son capaces de exorcizar a 2 deses 5 cans, os outros 3 o cura di que non se atreve, falamos de documentos da época, porque ten medo de deixala cega. Non me preguntedes cal é a relación entre que che saque un espírito e quedar cego, porque eu non a teño claro. Tiña claro o cura, o crego, non sei se o padre Patiño saberá algo deste tema, despois non lo conta. O feito é que esta muller, ata aquí, é unha historia un tanto delirante, pero aquí empeza o estrano, que é que empeza a ser capaz de predecir o futuro. E como predice este futuro? Pois entra nunha especie de trance, non? É dicir, empeza a tremer, empeza a ladrar, e hai un momento en que pronuncia unha palabra varias veces, chábara, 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 que é como unha especie de invocación que fai ela, e a partir de aí é capaz de contar cousas que, aparentemente, van a suceder. Claro, isto fai que empeza a chegar moitísima xente a esa pequena vila, a Torbeo, que empeza a adquirir unha sona en toda Galicia, en toda España, pero nos xorde unha dúbida. É dicir, se estas predicións serán correctas, estamos falando dunha psicose, ou estamos falando de algo máis? Pero prediccións da futuro e de pasado, porque o que contaba aí o señor de que chegaba unha persona e lle dixo non, volve a coller os ovos que deixaxe ali. O sea, era capaz de ver cousas que sucederan xa tamén. Era capaz de atopar cousas que ela, en teoría, non tería por qué saber onde estaban, como a historia do señor da navalla. Claro, antes vos contaba que esta sona de Filomena foi crecendo co tempo ata que un día cometeu un erro. Ese erro foi que fixo unha predicción que non se cumpriu, porque no ano 1938, estamos en plena Guerra Civil Española, Filomena, nun dos seus trances, predice sen ningún xénero de dúbidas que o bando republicano vai a gañar a guerra. Vale, pois resulta que non foi o que sucedeu, e iso fixo que caese en total descrédito. De repente, frente a un feito de todo o mundo coñecido, como foi o resultado final da guerra, ela dixera unha cousa que era totalmente diferente. Iso fixo que perdese toda a credibilidade que pudera ter. E a partir de aí, cando xa empezamos a perder a pista a Filomena, deixa Torbeo, ten que irse por esa mala relación co... Pero ata aí, o que dicían que lle axudaba moita xente, non? Que comentaba ao final, que acompañaba a xente, non? Que axudaba as depresións da xente. Claro, sí. E además, desa maneira, temos casos... Tío, sabrás casos estupendos deses que pasaba en a Virxen da Cabeza, que iba xente e todo eso, e eles utilizaban moitas veces a conversación con a xente. Iba sacando, iba tal, como o tipo horóscopo, non? Es que aparece todo. Pero sí, porque moitas veces necesita un escoitar algo ou esta axuda. Pero vamos a facer un suposto, Patiño. Usted é o noso párroco, e de repente, un día, aquí, o pobre Roberto empeza a ladrar, a uvear e a predecir o futuro. Calquera día. Que pode pasar en calquera momento. Vale, pero... Que empeza a ladrar me dá medo. Que empeza a predecir o futuro. A ver, centremos o tiro. Usted o crego, e chegamos, Juan e máis eu, que o queremos ben, preocupados, decimos, mire, Patiño, que temos aquí un problema con Roberto, que está ladrando e predice o futuro, e que é capaz de atopar cousas que perdemos. Usted, como crego, que fai? Hombre, eu falaría con el personalmente. Pois aí o ten. Falaría con el personalmente, miraría un pouco. Tú sabes que en este caso ahora, como os exorcistas e como toda esa xente, ten que ter un grado de psicología para poder entender un pouquiño a mentalidade das persoas, comprendes? Porque hai unha serie de factores diversos aí. Entonces, en cambio, predicción do futuro, hombre, hai moita xente que pode predicir o futuro. En cambio, predicir ou acertar. Que? Predicir ou acertar. Predicir é que se den. E outras veces, como dice él, a mellor acerta 8 e 2 non. Claro. Vos que me chama a atención, perdona, que este documentado o suceso da fonte, non? Que ela levantouse do fiadeiro... Porque foi con moitas testemunhas. Claro, estaban as amigas ali. Estaban con todas estas testemunhas que ven como ela se levanta sendo unha persoa e volve sendo outra, que eso é que tamén é extraordinariamente curioso. Son que máis chama a atención, non? Se está documentado, pasaría así, pero que nese corto período de tempo se transformara completamente. Hombre, son personalidades, doble personalidade, esquizofrenia. Sí, un bloque psicótico. Nós, claro, te estaba acordando de que cando nos fixemos para psicología, non?
A primeira cosa que nos dicían era Descartes. Descartes, o discurso do método foi escrito desa maneira. E fíjate, vaya potento. E foi escrito dunha maneira tremenda, incluso medio dormido. Hai personalidades Con outra personalidade distinta. Claro. Vale, Increíble. Dende logo, se alguén coñece ou pode aportar algún dato máis, que nos chame o quen anda aí, que escoitamos esta historia de Filomena de Torbeo. Eu teño unha dúbida, porque agora xa quedei, se eu comezo a ladrar, a mí non sei se me teredes que levar o xunto Padre Patiño, Octavio. Vamos a dar unhas bareadas. A mí levade Octavio Villafala. A ti te levamos de entrado veterinario para ver que che pasa, e despois vamos falando. Mellor así. Ben, cambiamos de tema e estes días as termas da Chabasqueira de Ourense están cheas de xente gozando dun baño, algo que non sorprendería se non fose porque está completamente prohibido, como advirte un cartel na